como unha das partes estrella da súa acción política, non? E non por cualquiera cuestión, non? Sino porque ter unhos servicios sociais axeitados e prestarlle un servicio social axeitado aos veciños e veciñas significa facelos máis iguais e significa que pois os diferentes veciños, independentemente do nivel de renta que teña cada un deles, pois van a ter unha igualdade de oportunidades, non? Bueno, e en servicios sociais nos, mira, estes 4 anos triplicamos o número de persoas dependentes atendidas polos servicios sociais municipais e fixemos un esforzo moi importante con cargo ao Plan E para sustituir o vello local de servicios sociais que se quedaba absolutamente pequeno, obsoleto, no que os cidadáns non podían recibir un bo trato, por un gran local, concretamente todos os baixos do bloque 1 de San Valentín, que están recentemente acabados ou que trasladaremos dentro de nada aos servicios sociais municipais, sino que os veciños e veciñas van a poder recibir unha atención moi correcta. Por lo tanto, primeiro, triplicamos o número de persoas atendidas polos servicios sociais a través da lei de dependencia. En segundo lugar, creamos unhas novas instalacións que serán postas en marcha a partir de agora. E nestes 4 anos o que temos que facer é seguir estendendo os beneficios da lei de dependencia, seguir incrementando os recursos do Concello para que todas aquelas persoas dependentes que hai no Concello de Fene podan recibir as vantaxas desta lei e podan recibir os recursos que a lei de dependencia lles recoñece, non? E, bueno, en segundo lugar, eu creo que tamén hai que seguir mellorando en infraestructuras, non? Nos aí temos pendente a ampliación do local social da terceira idade. A Xunta de Galicia leva dándonos largas uns 3 anos, pero, bueno, todavía a día de hoxe hai que facer a nova cafetería, a nova cociña, poder ampliar as súas instalacións, porque xa se quedaron pequenas, dinamizar moito mellor o local e crear novas actividades, non? Temos tamén un acordo xa coa comunidade de propietarios dos baixos do bloque 10 de San Valentín, que era o baixo no que estaba a antiga cooperativa de vivendas, para crear ali tamén novos servicios sociais municipais, entre eles un comedor social que nos levan reclamando desde hai tempo os maiores do Concello de Fene, non? E, por suposto, lle temos que exixir a Xunta de Galicia que nos cree xa dunha vez por todas o centro de día, polo que levamos tanto tempo esperando, pero en todo caso, antes de que a Xunta de Galicia, porque sabemos que vai lenta nestas cousas, antes de que tome a decisión de invertir os cartos necesarios para facer o centro de día de Fene, nós xa temos un acordo co Concello de Ares e co Concello de Mugardos para poder usar entre os tres o centro de día de Camouco e que os nosos maiores podan ir hasta Camouco. Estamos negociando coa Xunta de Galicia o sistema de transporte para poder ofertar ese servicio mentres Fene non teña un centro de día propio. Hablamos otro servicio también básico, si se quiere llamar así, como es el de la seguridad, ¿no? ¿Qué pasos se deben dar en cuanto a seguridad, en cuanto al cuerpo de policía local, ¿no? Bueno, na verdade que nas épocas de crise sempre se observa un incremento da inseguridade, non? Fene é un concello moi seguro, un dos concellos con menor índice de delincuencia, pero, bueno, sí que últimamente hai un incremento de roubos, non? De pequenos roubos, pero sí de un incremento de roubos, non? En todo caso, eu creo que a seguridade sempre é un obxectivo, sempre se pode ter máis seguridade, non? E polo tanto, nós tamén hai 4 anos nos planteábamos un obxectivo fundamental, que era crear o turno de noite da policía local. Fene, con 15.000 habitantes, debería ter entidade suficiente para poder ter un servicio de policía local durante 24 horas, non? Bueno, o primeiro que se necesita para iso é ter o número de axentes axeitado para poder facer turnos durante 24 horas, non? Por eso, os 4 anos que rematan agora, os dedicamos a incrementar a plantilla da policía local e a contratar máis axentes para facer esa plantilla máis ampla, non? Rematamos agora o mandato con 2 plazas pendentes de cubrir, plazas que sairán inmediatamente despois das eleccións, sairán xa a oposición para poder cubrilas, e no momento no que esas plazas estean cubertas, a policía local terá xa un número de axentes suficiente como para poder empezar a facer algunhas noites, non? As primeiras noites que faremos, e o obxectivo máis inmediato é poder cubrir o servicio nocturno durante as fins de semana, que é, bueno, pues cando sole haber algún problema máis e algunha necesidade máis de intervención nocturna, e a medio plazo poder completar xa as 24 horas durante os 7 días da semana. E para eso, obviamente, pois falaremos cos axentes, nos poñeremos de acordo nas condicións laborais nas que teñen que prestar este servicio, pero creemos que é necesario prestalo e será tamén un obxectivo fundamental do novo goberno socialista de Fene. Bueno, ya para terminar, ¿qué mensaje le puede transmitir a los ciudadanos de Fene para que el día 22 pues voten por el Partido Socialista? Bueno, eu creo que a mensaxe máis clara que lle podemos transmitir aos cidadáns de Fene é que
os próximos 4 anos van a ser anos claves para o futuro de Fene, non? Van a ser anos complicados económicamente, pero claves no sentido de que, o que falábamos antes, temos por diante un reto impresionante que é a modernización e a transformación do Concello, non? Creando eses novos postos de traballo, creando novas áreas empresariais, novos sectores de produción, ampliando o polígono industrial, novas zonas verdes, novos equipamentos, unha senda litoral, unha base de salvamento marítimo en Vilar do Colo, que será a máis grande de España, uns novos pasos férreos na vía do tren, en definitiva, un novo plan de urbanismo que lle cambia cara totalmente ao noso pobo, e, polo tanto, son anos clave e anos destes mandatos que o que pase, que en función do que pase neles, non só influirá neses 4 anos, sino que influirá no futuro a medio plazo do Concello de Fene, non? Bueno, hai 4 anos, no ano 2007, os veciños e veciñas apostaron polo cambio, non? Votaron a unha opción política diferente a que levaba 28 anos gobernando o Concello, porque querían transformar o seu Concello e querían facer de Fene un Concello diferente. Nestes 4 anos traballamos moito e se fixeron moitísimas cousas, pero desde logo moitísimas menos das necesarias, porque 4 anos é un período, administrativamente falando, un período realmente corto, non? Por lo tanto, é moito todavía o que queda por facer. O Partido Socialista segue coas mesmas ganas de transformar, de cambiar o Concello que tiña no ano 2007 e, por lo tanto, eu o que lle pediría aos veciños e veciñas de Fene é que lle votasen ao Partido Socialista por dúas cuestións. En primeiro lugar, para non parar ese proceso de transformación e de cambio que iniciamos no ano 2007. Eu creo que non nos podemos permitir volver atrás a un goberno como que tiñamos do BNG hai 4 anos, nin, por suposto, nos podemos permitir virar á dereita, non? Poder implantar en Fene as políticas que está facendo Alberto Núñez Feijóo na Xunta de Galicia, que é pois recortando servicios sociais, reducindo cartos das bolsas pensadas para igualar a todos os cidadáns e, en definitiva, destruindo servicios pensados para o conxunto de cidadáns, non? E, pola contra, o que Fene necesita para estes 4 anos é un goberno forte, un goberno que teña unha maioría amplia que nos permita gobernar o Concello pois sin os freos e sin as ataduras que tivemos durante estes 4 anos, pois condicionados permanentemente a que o BNG e o PP non fixeran pinza entre sí para tumbar algunha iniciativa que o goberno socialista levaba ao pleno, non? Por lo tanto, bueno, pois para ter ese goberno forte, ese goberno cunha maioría ampla, ese goberno que poda gobernar sin frenos, sin ataduras e que durante os próximos 4 anos poda levar a cabo todos os grandes proxectos de cambio e transformación que hai pendentes para Fene, algúns iniciados estes 4 anos, outros pendentes de iniciar, eu creo sinceramente que o Partido Socialista é a opción máis correcta e a opción que mellor pode facer isto, porque ten a experiencia destes 4 anos xa de goberno, porque se comprometeu con ese cambio e con esa transformación desde hai xa tempo, e porque ese cambio e esa transformación se van facer con criterios sociais e con criterios pensados para todos e para todas e non só para uns poucos, que é o que fai a dereita. Bueno, pues candidato a la alcaldía de Fene por el Partido Socialista, Iván Puentes, muchísimas gracias por haber venido a Espacio Abierto esta tarde. Gracias a vos, muy buena tarde. Muy buena tarde. Nosotros tenemos que dejarlo aquí. Volvemos el próximo día con otro candidato a una de las alcaldías de la comarca de Ferrolterra. Muy buenas tardes.